Cristo ha resucitado, aleluya. Cristo ha resucitado, aleluya. Es el grano que muere, aleluya, para el triunfo de la espiga, aleluya. Cristo ha resucitado. Que a gracia e a paz e a misericordia do Señor sexa convosco. Antes de celebrarmos a Eucaristía, pidámoslle ao Señor que perdoe as nosas faltas e os nosos pecados. Eu confeso o pecador diante de Deus omnipotente e tamén diante de vós, meus irmãos, pois teño pecado moito de pensamento, de palabra, de obra e de omisión, pola miña culpa, pola miña grandísima culpa. Por iso lle pido a benaventurada sempre Virxe María, a todos os anxos e santos do ceo, e a vós tamén, meus irmãos, que roguedes por mí, a Deus o noso Pai. Deus omnipotente, teña piedade de nós, perdoe os nosos pecados e nos leve a vida eterna. Señor, ten piedade de nós. Cristo, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que restauraches a natureza humana, elevándoa sobre a condición original, non esquezas os teus inefables designios de amor e conserva nos que renaceron polo bautismo os dons que tan generosamente recibiron. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo viva, reina e é Deus por sempre e eternamente. Lectura do libro dos Feitos dos Apóstolos. Paulo e os seus compañeiros embarcaron en Pafos e dirixíronse a Perxe de Panfilia, pero Xoán deixounos e deu volta para Xerusalén. Eles desde Perxe seguiron a Antioquía de Pisidia. Un día de sábado entraron na sinagoga e sentaron. Despois da lectura da lei e dos profetas, os xefes da sinagoga mandáronlles dicir: Irmãos, se tedes algunha palabra para animar o povo, falade. Paulo, entón, levantándose, acenoulles coa man e dixo: Israelitas e os que seguides o noso Deus, escoitade. O Deus deste povo de Israel escolleu a nosos pais e engrandeceu este povo durante o seu exilio na terra de Egipto. Despois tirounos dali coa forza do seu brazo. Durante 40 anos soportounos no deserto e despois de destruir 7 nacións na terra de Canaán, deulles en posesión a súa terra. Isto durou 450 anos. Despois diso, deulles xuíces ata o profeta Samuel. Logo pediron un rei e Deus deulles durante 40 anos a Saúl, fillo de Quix, da tribo de Benxamín. Despois que o refugou, deulles por rei a David, de quen testemuñou dicindo: Atopei a David, fillo de Iexé, conforme o meu corazón, que fará en todo a miña vontade. Da súa descendencia é da que Deus, segundo a promesa, mandou un Salvador para Israel, Xesús. Antes da súa chegada, Xoán tiña proclamado a todo o pobo de Israel un bautismo de conversión. E cando estaba rematando o seu camiño dicía: Non son eu quen vos pensades, pero mirade, ven despois de min un de quen non son digno nin de lle desatar o calzado dos pés. Palabra do Señor. Cantarei eternamente a misericordia do Señor. Cantarei eternamente a misericordia do Señor. Quero cantar por sempre o amor do Señor,
pregoar polas xeracións a súa fidelidade. Penso que o teu amor está fundado co mundo, a túa fidelidade é asentada cos ceos. Cantarei eternamente a misericordia do Señor. Atopei o meu servo David, e unxino con óleo santo. A miña rexamán estará con el, o meu brazo fará o forte. Cantarei eternamente a misericordia do Señor. A miña fidelidade e o meu amor irán con el, e no meu nome erguerá a testa. El dirame: ti és meu Pai, meu Deus, rocha da miña salvación. Cantarei eternamente a misericordia do Señor. Aleluia, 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 aleluia. Que o Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Xoán. Despois que Xesús lles lavou os pés, os discípulos díxolles: con toda a verdade vos lo aseguro, non é meirande co seu Señor, nin o mensaxeiro. Con toda a verdade vos lo aseguro, o servo non é meirande co seu Señor, nin o mensaxeiro é meirande co que o mandou. Se sabedes estas cousas, seredes felices con tal que as cumprades. Non o digo por vós, eu sei ben a quen escollín. Pero, para que se cumpra a Escritura, o que comigo come pan levantou contra min o seu pé. Dígovolo desde agora, antes de que suceda, para que cando suceda creades que eu son. Con toda a verdade vos lo aseguro, quen acolla aquel que eu mande, acólleme a min, e quen me acolle a min, acolle a quen me mandou. Palabra do Señor. Oremos confiados a Deus Pai, que quixo que Cristo fose a primicia da resurrección dos homes. Pola Igrexa enviada por Cristo ao mundo, para que a través de todos os seus membros a faga presente entre os homes coas súas palabras e coas súas obras. Preguemos ao Señor. Polos que teñen cargos de responsabilidade ao servicio dos demais, para que busquen sempre o ben, o progreso e a paz, preguemos ao Señor. Por todos os que sofren e son marxinados, para que atopen alivio a súa soidade e apoio nos irmãos generosos, preguemos ao Señor. Por nós e pola nosa comunidade cristiá, para que baixo o caxato do Cristo e dos pastores da Igrexa vivamos en unidade dunha soa fe e dun só amor. Preguemos ao Señor. Oremos por a proceso de desescalada para que permita que os cidadáns poidamos volver aos encontros, a xente e aos seus traballos e recuperar así un modo de vida e de traballo e de economía que permita a integración social dos máis posibles. Preguemos ao Señor. Señor noso Deus, ao que podemos chamar Pai, aumenta nos nosos corazóns o espírito de fillos, para que merezamos acadar a herdanza prometida. Por Xesucristo, noso Señor. Jesús es la verdad, la luz, camino y vida, es nuestro Señor.
Seguimos orando para que este sacrificio que é meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai omnipotente. O Señor acolla das túas mãos este sacrificio para a louvanza e gloria do seu nome, para ben noso e de toda a súa santa Igrexa. Señor, sumamos a ti as nosas oracións e as nosas ofrendas, fai que, purificados pola túa gracia, sexamos máis dignos de participar nos teus sacramentos de amor. Por Cristo noso Señor, que o Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno e de xustiza, é o noso deber e salvación glorificarte sempre, Señor, pero máis que nunca neste tempo en que Cristo foi inmolado como noso sacrificio pascual. Ele é o año verdadeiro que arrincou o pecado no mundo. Ele é o que morrendo destruiu a nosa morte. Ele é o que resucitando restaurou a nosa vida. Por iso, cheo de gozo pascual, o mundo inteiro reborda de alegría e tamén os coros celestiais cantan sen cesar o himno da tua gloria. Santo, santo, santo es ti, Señor, Deus do universo. Enche o ceo e mai na terra coa tua gloria. Hosana no ceo, bendito que ven no nome do Señor, hosana no ceo. Ti és, Señor, verdadeiramente santo e fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons para que se nos convirtan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan, deu gracias, partiuno e deulle aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e comede todos dele, pois isto é o meu corpo que se vai a entregar por vos. De igual modo, ao final da cea tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e bebede todos dele, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Velequí o misterio da nosa fe. Anunciamos a tua morte, proclamamos a tua resurrección. Ven, Señor Xesús. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Dámosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na tua presencia e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da tua Igrexa extendida por toda a terra. Faina perfecta no amor xunto con noso Papa Francisco, con noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmãos que durmiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección e de todos os que partiron deste mundo amparados na tua bondade. Acólleos a todos na luz da tua presenza. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé, seu esposo, cos santos apóstolos e con todos os que nesta vida cumpriron a tua vontade, que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo, Xesucristo. Por el, con el e nel, a ti, Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria por sempre, eternamente. E sabendo que somos fillos de Deus, atrevémonos a dicir: Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino e fágase a tua vontade, aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días.
Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: deixo vola miña paz, dou vola miña paz. Non mires os nosos pecados senón a fe da tua Igrexa. Dígnate darlle a paz e a unión de acordo coa tua vontade. Pedimos a ti, que vives e reinas por sempre eternamente, que a paz do Señor sexa sempre convosco. Dádevos como irmás e como irmáns a paz. Todos, Señor de Deus, Este é Xesucristo, o Año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, eu non sou merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra túa abonda para me salvar. Oremos. Deus Todopoderoso e Eterno, que na resurrección de Xesucristo nos fixeches renacer a vida eterna. Fai que os sacramentos pascuais tean en nós froito abondoso e que o alimento da salvación que vimos de recibir fortaleza as nosas vidas. Polo noso Señor Xesucristo, que vive a reina por sempre eternamente. Amén. Que o Señor sexa convosco. Que vos bendiga Deus Todopoderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe. Regina Cieli letare, Alleluia, qui ad meruisti portare, Alleluia, resurrexit secundis, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia. Gaude letare Virgo Maria, Alleluia, quia surrexit Dominus vere, Alleluia.